Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non se ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, e o pobre queda só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum. Osmar, a primeira rebanda do pan de molde. O combate do século. Ximnasio e mental. Ai, Osmar, se cadra un día, un día. Señoras e señores, foi a súa entrada no ring Animal Osmar. Osmar. Son o mellor, son o mellor. Hey, Animal Osmar, mira para aquí. Son o mellor. Desperta, non che pago para dormires. Onde pensas que estás? Nun salón de beleza? Sinto moito adestrador. Rapaz, esbirre con xeito. Un día aínda vas matar a Perdone, alguén. adestrador, é que aquí hai moito pó. Teófilo, move o cu e ven comigo. Ti e máis eu temos que falar. Traio malas novas. Sheila Roquefort non vai pelexar con Provolonderson Silva. E logo que pasou, xefe? Está cagado, entrou o canguelo, está morto de medo. Deixounos nesta cada Non podes chamar a Benny Bray. Ah, estás tolo. Ese queixo é un cagainas. Iso tampouco é de extrañar. Provolonderson está feito un animal. É capaz de facer unha pizza con calquera. Leva polo menos 4 anos sen perder un combate do campeonato da UF Queixo. Ese é o meu problema. Apostei pola vitoria de Provolonderson. A cousa estaba feita. Pedín cartos prestados e os tipos que mos deixaron non van a aceptar que se suspenda a pelexa. Ten que celebrarse custe o que custe. Habería que encontrar un tipo que fose tan estúpido que aceptase subir ao ring para que ese anaco de queixo cadrado e sen graxa fixese papas de millo con el. Toma! Osmar non recúa diante de ninguén. Encontralo foi máis doado do que imaginaba. Vas sufrir, vou-te converter en pan relado. Vaya físico! Acabo de fixarme nos teus movementos, mozo. Tes un don natural. Que estilo, que velocidade. En serio? Pois aínda non me viu manexando a vasoira. Tes moito talento, rapaciño. Nunca pensaches en participar na UF Queixo? Na UF Queixo, parecelle que valería. Se mo parece. Mira que músculos tes. Tes músculos de aceiro. Como te chamas, neno? Son Osmar. A to nome é perfecto. Estou no vendo. Osmar, escrito con luces de neón, o nome máis importante na historia da UF Queixo. Eu o único que vexo é unha pinga no teito. Oiches, de agora en diante basta adestrar no meu ximnasio. Asina aquí. Non va ser un púxil calquera. Penso converterte nun auténtico campión. Todo listo. O éxito está chepetando na porta, Osmar. Ou, mellor dito, o monstro dos 12 grans. O monstro dos 12 grans, sí! Agora limpa o local e busca un remedio para esa napia pingona que tes. Non quero ver un campeón cos calzóns cheos de mocos. Si, ti tes tanto de loitador de campeonato como teño eu de Angelina Jolie. O señor Benny di que me vou converter no mellor puxel da historia da UF Queixo. Osmar, por favor, non é rival nin para unha brisa suave. Non lle fagas caso. É extraordinario. Podo ser o teu adestrador e non che cobraría nada. Tería un chifre, podería berrarche, ti suarías moito. Non vos contei nunca que traballei con Evander Trigofield. Contáchelo unha chea de veces, Stevie. Dinos máis detalles, Osmar. É un investimento a longo prazo, Lucy. Primeiro teñome que adestrar durante anos e anos. Hey, oiches, boa sorte o venres, colega. Compre ser moi valente ou estar moi mal da cachola. Como dis? Pobriño. Que o panadeiro do ceo te coña confesado o venres. Como? Ei, non nos coñecemos. Ti non és... Non és... O monstro dos 12 grans, o valente puxel do venres. És famoso. Por favor, asíname un autógrafo. O monstro dos 12 grans. Foi o alcume que me buscou o señor Benny. Ei, como
está ao tanto de todo. O venres, Provolonderson Silva contra o exterminador o monstro dos 12 grans. Estou no vendo e non o creo. Eu tampouco. Provolonderson é moito máis grande do que aparece no cartel. Está todo no contrato, meu. Incluso esa cláusula na que aceptas expresamente que o brután de Provolonderson mallen ti canto queira ata esmiuzarte. Pola presente acepto que o brután de Provolonderson mallen min canto queira ata esmiuzarme. Pero eu non sei pelexar, señor Benny. Ti tranquilo, que traballei moitos anos con Evander Trigofil. Serei o teu adestrador, terei un chifre, poderei berrarche e ti terás que correr, saltar. Stevie, non sigas, por favor. Vaime papar enteiro do primeiro bocado. Non me sexas tan pesimista, Panoco. Ben vin como move a vasoira. Es un bo aspirante, un diamante en bruto. Por certo, o Chan está pedindo que lle pasen a vasoira. Meu panadeiro bendito. Osmar, anímate. No mundo hai dúas clases de pans, os que se enfrontan sen temor aos desafíos e os que andan con gorras de cadros e dan ordes. Con gorras de cadros. Xa o entenderás. O que quero dicir... Ui, que serei o teu adestrador. Moi ben, e a ti can te vai adestrar? Déixate de cháchara, recollo pó e acaba con ese animal. Como preparar un pan pro combate. Como relaxarse na praia mentres o teu pan se prepara para morrer. Sae do medio, tartaruga! 238, 239. Cantas me faltan, Stevie? Casa comigo, adestrador Steve. Perdoa, dicías algo. Sí! Señoras e señores de Vila Almorzo, está a piques de comezar o combate do século. É a grande inauguración da gaiola de loita do Brazas do Rei Ogur. O que vai suceder aquí é algo que non se viu nunca no mundo. O público asistente está afervoado, esperando que o aspirante monstro de 12 grans sexa o digno rival do campeón da UFC Queixo, Provolonderson Silva. Prestamos un feixe de billetes verdes, Benny. Se perde Provolonderson Silva, faremos yogur natural contigo. Segundo os meus cálculos, Osmar ten o 99,42% de posibilidades de acabar convertido en partículas moito máis pequenas as que detectan os microscopios científicos máis modernos. Se perde, vaille caer unha boa multa. O caso é que non volva para casa metido nunha bolsa. O máis importante é que ten confianza. Sóltate que te collo. Non, é igual, Stevie. Prefiro quedar aquí arriba, relaxado. Osmar, escoítame, Provolonderson non é indestrutible, non é máis ca unha morea de queixo. Debes buscarlle o punto feble. Xa o atopei, o seu punto feble son eu. Acepto, vou morrer. Osmar, levas dentro de ti o segredo para derrotalo. Agora soa o nariz e ponte en marcha. Ese é o teu campeón, Benny. Sí. Paréceche que ese anaquiño de pan de molde ten algo que facer contra esa montaña de provolone. Estás listo, rapaz? Ai, sí, pero can levantou este muro no medio do ring? Chámome Osmar, quero dicir, monstro de 12 grans. Só ata que remate o combate. Despois xa podes ir buscando outro nome, como migallas reunidas. Estás de leria, non oíche lo que dixen? É a túa voz, non esperaba que fose tan doce. Crees que teño voz de cricas? Ei, neno, mira para aquí. Moito mellor, quero dicir, peor para min, supoño que mellor para ti. Prepárate para ser fariña. Vouche arrincar a codia e facer sopas contigo. Escoitadme, non quero ver golpes baixos. Está prohibido trabar o oponente e rabuñar a codia. Pero pode converterme en fariña, non? Iso sí. Acompáñote no sentimento. Dalle, deixote dar o primeiro golpe. Estuda, Osmar, estuda ben. Toma, vai estudando isto, crees? Creo que vou suspender este exame. A rebanda cativa cree que é un milomes. Almorcei 40 como a ti con manteiga e mel. Vaya, mira de cadencia. Home! Acouga, Osmar, só é un pouco grande. De acordo, é super hiper grande, pero onde ten a motivación da que falamos? Foi coller un refresco, vou na buscar.
Pásame para aí, campeón, encétame ese queixo. Prepárate para o que che van enriba. É un movimento coñecido como mete o pan na bolsa e fai unha gravata con ela. Ainda non acabei, fareludo. Vouche facer unha chave dobre que me aprendeu o mesmo señor Steven Kingsman. O segredo para derrotalo lévamo dentro de ti. E o novo campeón da UF Queixo de Vilalmorzo é... o monstro de 12 grans. A modo, compañeiros. Ei, aquela que vai paseando por ali sen o envoltorio non é Natalie Bretzelman, marcho. Deixe, volve aquí, ladrón! Ben feito, Osmar, rompíchelo prognóstico. E tamén o brazo. Pero foi pan comido. Vistes iso? Vou poñer un gimnasio. O meu primeiro pupilo ganou o campeonato do mundo. O primeiro pupilo e logo todos eses anos que botaches traballando co gran Evander Tregofel. Ah, iso. O que facía era levarlle as pizzas. Perdón, ti non és... Sí, son eu, o monstro de 12 grans. Ai, que cabeza. Pensei que eras unha rebanda de pan de molde que vive no meu edificio. Ei, espera! Ei! Ei, ei! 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 Josi! Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar. Na cidade do café da mañá, a rebanda de pan non che ten ningún fan. Non leva unha vida de molete, é o pobre que dá só no final do paquete. Barababum, Osmar, Osmar, barababum, Osmar, Osmar, barababum.